Proseguimos o paseo, entremos agora nunha cova para viaxar no tempo. Niso foi no que pensaron os arquitectos do estudio RVR cando levantaron o Centro de Interpretación da Arte Rupestre de Campolameiro. Un edificio de grandes dimensións, soterrado parcialmente e onde as metáforas se petrifican. Land art, abstracción, son moitos os conceptos barallados polos arquitectos do estudio RVR á hora de proxectar o Centro de Interpretación da Arte Rupestre de Campolameiro. Un edificio dese volume, 3.500 metros cadrados de superficie construída, demandaba sutileza. De aí que se decidiran a enterralo parcialmente, moderando o seu impacto visual. Para soterralo tentaron recuperar a antiga orografía, levantando zonas verdes nas que se perde a silueta do edificio. Ademais, agóchase así o aparcamento, facéndonos deixar atrás a vida urbana. Pois a forma, o edificio semienterrado levou pois a idea de que realmente o resultado era como unha gran pedra, non? Como unha bolsa que sai do terreno e tal, e que tamén ao final é evocador do que son os petroglifos, non? Reforzando esa idea, todo o edificio está recuberto con lousas de granito que se solapan, que crean sombras e texturas que imitan a natureza. O edificio preséntase como un ser vivo que respira a través de bránqueas. As escamas de granito envólveno por completo, tamén no teito, visible dende a zona arqueolóxica. Ao final o que estamos facendo é como unha cuberta de pizarra, ou como se facía aquí nas Rías Baixas nos testeiros ao sur, que tiñan esas conchas de vieira, pois tamén colocadas traslapadas, non? Entramos na planta baixa do edificio, a parte soterrada, onde se situarán no futuro as salas de exposición. Activamos os sentidos máis primarios, porque o visitante está entrando nunha cova. O que se buscaba era que, cando ti entraras no edificio, tiveras que acostumbrar a vista a iluminación que ten o edificio, non? Entón, aí houberan uns segundos de notar outras cousas, non? De notar a reverberación ou a inclinación dos pavimentos. A isto contribúe a luz tenue que penetra por estes lucernarios. Están orientados para que os raios do sol nunca entren directamente. Atravesan o edificio buscando o ceo. En esa ascensión conectan os dous andares do centro, a parte expositiva e a zona de traballo, situada na primeira planta, xa con vistas ao exterior. Pídenos saír de novo porque o edificio é en esencia a porta de entrada a un importante parque arqueolóxico. En 22 hectáreas hai catalogados uns 45 grupos de petróglifos. Os máis vellos datan do Neolítico e escenas de caza como esta da Idade de Bronce. Houbo que rozar reiteradamente e recuperar a vegetación autóctona, deseñar rutas que guían o visitante e vinculan os petróglifos visualmente. Ademais, instaláronse estas plataformas de madeira. Un pouco indica o punto de vista máis axeitado para ver os petroglifos e tamén fai un límite virtual limitando ata onde podes pisar, non? Nun futuro próximo, este edificio abrirá as súas portas transformado no centro de interpretación máis importante da arte rupestre de Galicia, arquitectura do século XXI primitiva e intensa.